Os emigrantes retornados comezan a albiscar algo de luz na súa batalla con Facenda. Estas pequenas vitorias veñen en forma de sentenzas xudiciais que obrigan a Administración Pública a devolver o importe das sancións e intereses de demora cobrados polos retrasos no IRPF ata 2013. Están a contagotas, pero están salindo sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, dando razón precisamente aos emigrantes retornados, sobre todo procedentes de Alemania, e os de pensións de invalidez que están reconocéndoas, e os de Alemania que están devolvéndolle todo o que cobraron hasta o 2013, precisamente porque o convenio bilateral di que están exentos de pagar nos países de orixen dos emigrantes, e, polo tanto, os tribunales están dando a razón. A pesar de que as sentenzas avalan as reclamacións dos emigrantes, a Administración non procederá á devolución de oficio a todos os afectados, polo que será preciso reclamala xudicialmente. As propias sentencias recomendan á Facenda que non se obligue precisamente a esta xente de 70 ou 80 anos que teña que recurrir a todo o que está pasando, porque hai que recurrir primeiro a Facenda, segundo ao Tribunal Económico Regional e, por último, ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. E di concretamente que eles non marcan xurisprudencia, pero que se teña en conta que todas as reclamacións que vayan en ese sentido, as súas sentencias serán igual. Estes pequenos éxitos supoñen un novo pulo para este colectivo, que seguirá na rúa reivindicando os seus dereitos. O vindeiro 13 de outubro celebrarán unha manifestación en Carballiño a que se desplazarán afectados de toda Galicia.